Hola a todos, eu son Carlos Gai Fernández, traballo como clarinetista no ensemble de eventos de Noruega, de Norwegian Wind Ensemble, dende fai 3 anos e medio, casi 4. Invítovos a todos o próximo lunes 28 de setembro a unha charla ás 10:30 da noite organizada pola Federación Galega de Bandas de Música Populares sobre empregabilidade da interpretación. Nada, espero vos a todos, compartido o vídeo.